Esta é a primeira xornada de educación vial para presentar o programa de Colorroteiros, un programa que se vai iniciar o 29 de marzo con acompañamentos escolares para que poidan ir camiñando, en bici, en patinete, para que adquiran, ademais de un coñecemento de educación vial, diferentes sistemas saudables para poder ir, e sostibles, para poder ir camiñando á escola, aforrando enerxía e facendo algo de exercicio. O programa de Colorroteiros van a estar marcados 2 venres cada mes, alternos, para que con diferentes monitores vayan acompañados tanto o CI Manuel Padín Truiteiro como o IES de Soutomaior. E ademais, iso que vaya creando un hábito nos nosos nenos para que pouco a pouco eles solos poidan decidir ir con amigos en uns camiños seguros ata as nosas escolas. E hoxe a participación foi masiva nesta primeira xornada de educación vial. Como podedes comprobar, están tanto obradoiros de contacontos, de puzzles, de plastilina, obradoiros de actividades máis manipulativas e despois o noso circuito gracias tamén á colaboración da DGT.